especial, a biblioteca dun colexio cheo de maxia, risas e contos que soñaban. Alí vivía Leo, un moucho lector de trapo suave e corazón curioso. Era o garda dos libros, o mestre das historias, o amigo invisible de todos os nenos. Pero un día, a biblioteca tivo que pechar por obras. As estanterías e os libros cubríronse con plásticos. O silencio fixo que os contos se puxeran tristes. As risas dos nenos e a maxia desapareceron. Leo, que non sabía vivir sen contos, nin libros, nin nenos, colleu a súa maleta. Puxo un casco de astronauta e dixo: marcho ao espacio. Buscarei novos contos e algún lugar onde vivir esta tempada. E cando a biblioteca estea lista, volverei. E así comezou a súa viaxe. A primeira parada foi nun planeta feito de madeira de cores. As árbores eran lápis. Os ríos tiñan botóns en lugar de pedras. E os habitantes eran pequenos xoguetes que falaban entre eles. Leo conoceu ali o xogueteiro, un vello que fabricaba alegría cos seus dedos máxicos, capaces de dar vida a calquera trebello. Sentado nun banco de cortiza, cantaba mentres traballaba. Leo quedou encantado. Cada vez que a canción soaba, un novo xoguete cobraba vida. Nunca vira nada igual. Era como se agora el formase parte dun conto. Despois de deixar o planeta xogueteiro, Leo voou sen rumbo fixo. O espazo era tan grande que por momentos sentíase pequeniño e só.
Pasaron días ou quizais semanas, xa non o sabía, ata que atopou un planeta gris, sen cor. Ali non había alegría, nin risas, nin xoguetes. Decidiu coller un libro, é o mellor para estes casos. No medio do prado seco atopou unha borboletiña cunha rota. Estás ferida? A borboletiña moveu un pouquinho as ás e con voz baixiña, como un laio, dixo que sí. Leo sentou o seu carón. Non sabía curar as nin tristuras, pero sabía escoitar e cantar. Así que non o duvidou e comezou a cantar. Mentres cantaba, colleu un anaco de pano da súa mochila, fixo unha pequena ventaxe e cunha minifogueira de estrelas secas conseguiu darlle calor e que a borboletiña volvese a recobrar a súa forza e vitalidade. É o tempo que perdín coa borboletiña o que o fai tan importante, pensou Leo mentre se emprendía un novo camiño. O foguete, desta vez, detívose nun planeta coberto de néboa. Todo ali ulía a eucalipto e ervas máxicas. Había pedras en círculos, fume branco subindo do chan e un gran carballo no centro, máis bello cas estrelas. Leo camiñou entre a néboa ata que escoitou un son grave, profundo, que viña de dentro da terra. Era un tambor e voces. De súpeto apareceron unha especie de bruxos que resultaron ser druidas cantareiros, vestidos con túnicas verdes e longas barbas brancas. Comezaron a bailar arredor do vello carballo, movéndose como se formasen parte do vento. E mentres danzaban, entoaban unha canción ancestral feita de palabras que non se podían entender nin traducir, pero que o corazón sí comprendía.
seguidas achegouse a Leo e susurroulle: hai que escoitar co corazón. Leo pechou os ollos, deixou que a música o atravesase e cando se abriu estaba nun lugar totalmente diferente. Era un lugar un pouco tolo desta vez. Todo estaba do revés. O ceo era rosa, coa lúa laranxa. As árbores tiñan rodas e os paxaros levaban zapatos. Leo levantouse medio mareado e de súpeto unha nube de confeti caeu sobre él. Entre a purpurina e os globos apareceron payasos estelares. Un co pelo do cor do arco da vella, outro cun sombreiro máis grande ca unha montaña, e o terceiro andaba nunha bicicleta sen rodas. Un deles puxolle a Leo un nariz de payaso, un nariz vermello de goma, empurrouno no medio dunha roda. Estaban facendo unha festa. Leo empezou a rir, típico principio, pero pouco a pouco con máis forza. Os payasos bailaban, facían piruetas no aire e contaban chistes sin sentido, pero que facían rir ata as pedras. E mentres a música soaba, comezaron a cantar. Leo riu ata que lle doeron as costuras e co ánimo renovado reiniciou a súa viaxe. Foi entón cando entre un cúmulo de estrelas brillantes apareceu diante del un pequeno planeta, redondiño, e ali sentado sobre unha rocha estaba un neno de cabelo dourado. Tiña unha bufanda ao vento e uns ollos que semellaban saber cousas que ninguén máis sabía. Leo, dixo sen sorpresa, como se xa o estivese esperando. Miráronse un anaquiño en silencio e Leo respondeu: es ti, principiño? Fun, ou quizáis ainda son. Hoxe, soamente son o que entende cando alguén está perdido. Sentáronse xuntos. O principiño ensinoulle a súa rosa que estaba dentro dunha capa de cristal. Faloulle do zorro, dos boobabs, dos planetas que visitara. Sabes, Leo, viaxar está ben, e buscar tamén, pero ás veces, cando un máis busca fora, máis se esquece do que leva dentro. Leo suspirou. Tiña tantas cancións,
tantas palabras guardadas, pero aínda non sabía como volver. Xa estás volvendo, dixolle o principiño. Cada vez que escoitaches, cada vez que sorriches, cada vez que coidaches, estabas volvendo. E como se lese o seu corazón, colleu a rosa entre as mans e comezou a cantar. Non esquezas nunca isto, dixo o principiño. O esencial é invisible aos ollos, pero moi visible para os que len contos. Leo abrazounos en palabras, non facían falta. O principiño meteu no peto de Leo uns papéis dobrados que ele non descubriría ata cando estivo de novo na nave. Foi entón cando comezou a lelos e unha mestura de sentimentos o envolveron. Eran cartas, eran as cartas dos nenos e nenas de Seixalbo, que lle pedían que volvese, porque a biblioteca xa estaba arranxada. Non o dubidou, e con todas as cancións metidas no peto, as cartas dos nenos e das nenas de Seixalbo, e o corazón máis lixeiro que nunca, emprendeu o camiño de volta. Leo entendeu. A verdadeira casa está onde alguén te espera. Era tempo de regresar. E agora, sabedes unha cousa? Leo as cartas, leo as vosas cartas. Dende o espazo, sentiu cada palabra, cada debuxo, cada volve pronto, porque a biblioteca xa está lista. E porque vos xa estades usando. E el botábanos moitísimo de menos. Pero, mirade, aquí están as cartas todas. Si as cartas... Aquí vexo a de Lucas, a de Andrés, a de Enzo, a de Kevin de segundo A, pero son as vosas. Pero se as cartas estaban no espazo, e agora as cartas están aquí. Quen as trouxo? Leo estará, pero Leo non é un moncho calquera. Non, como voltaría? Non volve voando, non volve camiñando, sabedes? Ah, ven aquí, ven aquí. Este neno, como ten un sombrero de astronauta, dixo
que Leo volvía coa imaginación. Sempre que contemos historias, e historias tan fermosas como esta, faremos volver a quen? Está por aquí. Axúdame a buscar. Venga, a ver. Ella, por favor, mira aí detrás desa cortina. Non, a ver. Pois, a ver, claro, por aquí pouco hai que mirar. A ver o meu pelo. Mira os petos. Despacito, despacito. Eu non o teño. Outro neno que le contos. Es que le moitísimos contos. Outra. Que imaginación, lendo contos. Claro, é que somos un pouco parvos tamén, porque onde estivo Leo? Home, claro. Vamos mirar. A ver, pero hai unha ventá. A ver.